Vou ser moi breve na exposición desta pregunta, pero vanme permitir que continúe a iniciativa que tivo antes a Secretaria Xeral da Consellería de facer algunha declaración antes de iniciar coa miña pregunta. A sanidade universal é un dereito, non é un privilexio e non debe estar ligado a ninguna aportación, que parece que foi o que se deixou caer aquí. Tampouco é o premio por un bon uso do sistema, nin por portarse ben. A necesaria inspección sobre abusos non pode servir como excusa para eliminar nin recortar dereitos. O feito de incluir os recortes pola porta de atrás en medidas que se toman con urxencia sin o necesario debate ou en disposicións adicionais e non facelo de cara, entendemos dende o BNG que é unha mostra clara da conciencia do que vai supoñer todo este sistema de recortes para a cidadanía galega e como conclusión vamos ter que ver dentro de pouco nos centros de saúde un cartelito que poña Sergas reservado o dereito de admisión. E entrando xa na cuestión que trae aquí o director xeral, o Centro de Alta Resolución do Morrazo ten estado no debate nos últimos tempos, pero en este Parlamento ten salido como cuestión colateral en varios debates, pero é un tema que leva coleando xa anos. Non estaba previsto no plan de infraestructuras anterior. Na memoria da Consellería de Sanidade no ano 2010 aparece un compromiso para construílo polo sistema PFI xunto co CAR, co Centro de Alta Resolución de Vigo e de Lalín, ambos os tres con un orzamento de 12 millóns de euros, o CAR de Lalín previsto para a súa construción en 2010, e os Centros de Alta Resolución do Morrazo e Vigo con 12 millóns cada un para os exercicios 2011 seguintes. Ben, sabemos que neste momento non hai ningún dos tres licitados e continúa, pasa un ano e na memoria tamén da Consellería de Sanidade dos orzamentos de 2011 aparece xa unha referencia non numérica nin en datos nun apartado que fala da construción e posta en funcionamento dos novos hospitais e centros de alta resolución. Aparece un parágrafo que di construirase e poránse en funcionamento 3 centros de alta resolución dotados de equipamento de alta tecnoloxía para dar resposta ás necesidades asistenciais da poboación. Estes centros funcionarán de forma coordinada cos seus hospitais de referencia. Nos entendemos que estes 3 centros son esos 3 centros, Lalín, Vigo e Morrazo, aínda que en esta memoria xa non aparece compromiso de datas, compromiso de sistema de financiación, nin tampouco compromiso de importe. E na memoria de 2012, que acabamos de recibir, aparece xa tamén un mesmo punto de construción e posta en funcionamento de novos hospitais e centros de alta resolución, donde xa non aparece ningún parágrafo, ningunha línea que fale dos centros de alta resolución, a pesar de estar anunciado no punto, no título do punto. Ben, na comparecencia de orzamentos preguntamos á conselleira sobre as previsións que había para este centro de alta resolución e non conseguimos resposta. Hai 2 plenos, en este pasado non no anterior, a propia conselleira falou de maneira xeral como que estaba previsto o CAR do Morrazo como unha forma de mellorar a asistencia sanitaria na zona e na segunda intervención, aínda que nos preguntamos para que aclarara en que termos se iba a construir, tampouco deu resposta. Durante a campaña electoral das municipais houbo promesas da conselleira en Cangas e Moaña, cada un en cada seu concello acompañada a conselleira dos candidatos do Partido Popular sobre que o Centro de Alta Resolución estaría co actual alcalde de Cangas en Cangas, co actual alcalde de Moaña en Moaña. E houbo tamén compromisos da conselleira durante a campaña electoral das municipais sobre que este centro de alta resolución se faría ao mesmo tempo, cos mesmos servizos que o centro de alta resolución de Lalín. Hai tamén diferentes versións sobre
o ámbito de traballo deste centro de alta resolución, a que concellos vai a atender cando se construa, porque claro, fala na memoria de 2011, fala que o centro de alta resolución do Morrazo vai depender do seu hospital de referencia, pero non é o mesmo hospital de referencia de Bueu e de Cangas, e ademais con un problema engadido, non é irrelevante, porque parte da poboación do Morrazo está escrita a Povisa, un hospital privado, e outra parte a Pontevedra, un hospital público, co cal aínda podería ser máis problemática a xestión. A que hospital de referencia? É posible que un centro de alta resolución pública poda depender de un hospital de referencia privado? Parece que hai aí algunha confusión ou algún problema para entender cal é o plan que teñen para este centro de alta resolución. As plataformas de defensa da sanidade pública do Morrazo teñen intentado tamén recabar información da Consellería sobre este proxecto sin conseguila e, por tanto, siguen enriba da mesa, eu diría que cada vez máis oscuridade, cada vez máis dúbidas sobre cal é o plan do Goberno galego para este centro comprometido, digo, xa dende hai varios anos, dende logo durante todos os anos, os casi 3 anos e os 3 orzamentos que vostedes trouxeron a este Parlamento, e, por tanto, fagolle preguntas moi concretas. Pediríalle que responda a estas preguntas, non? Cal vai ser a ubicación definitiva do centro de alta resolución do Morrazo? Esa ubicación definitiva está basada en algunha valoración técnica? Cando se vai licitar? Con que servizos contará? A que concellos dará servizo? De que centro hospitalario de referencia dependerá funcionalmente? Que fórmula de financiamento se adoptará? E que fórmula de xestión se adoptará para o funcionamento do centro de alta resolución do Morrazo? Hai cidadanía do Morrazo, miles de persoas que están agardando concreción e saber o que pensa facer coa súa atención sanitaria o Goberno galego. Así que eu pregaríalle ao señor director xeral que, ademais das valoracións que poda facer, conteste no concreto a estas preguntas. Moitas gracias. Gracias, señora Bouza. Respóstalle don Pablo Torres Arrojo, que é o director xeral de Investimentos do Servicio Galego de Saúde. Cando queira.